A Xunta activa a oferta pública de adquisición de locais en Ourense para transformalos en vivendas de promoción pública en alugueiro, cun investimento de 2 millóns de euros. É un procedimento moi sinxelo e fácil, simplemente acreditar a titularidade do inmoble e realizar esa oferta pública de adquisición de todos aqueles locais que estén sitos en baixos en entreplanta da cidade dentro da trama urbana do Concello de Ourense. 2 millóns de euros de oferta pública de adquisicións, os que se suman 3 millóns de euros para a rehabilitación destes inmobles, co obxectivo, como dicíamos, de incrementar a oferta de vivenda disponible para todos aqueles ourensáns que estén inscritos no rexistro de demandantes, polo tanto, para dar saída tamén a eses locais e darlle un uso a eses locais que poidan ser aproveitados e tamén rexenerar urbanamente esta cidade das Burgas. Subliñou o dobre obxectivo de crear novas vivendas protexidas e ao mesmo tempo permitir que os propietarios lle poidan dar unha saída a estes locais agora sen rendemento. A solicitude por parte dos interesados poderá realizarse dende mañá ata o vindeiro 1 de maio.